Ola, moi boas a todos. En primeiro lugar, moitas gracias ao Grupo Naturalista A Vida por invitarme a dar esta pequeniña ponencia que un pouco nace ca idea, non, dese traballo de ciencia cidadán que se está a facer desde o Grupo Naturalista Hábitat de recollida de observacións, non, que xa se fai desde hai tempo con outras especies do ano, e que se continúa ahora, digamos, con esta nova especie a que se engade a lista das anteriormente tratadas, non? E, bueno, a distribución, digamos, dunha especie bastante sinxela de coñecer, non? Cando xa tes a información, digamos, hasta daquela hai que traballar moito no campo, sobre todo, pero, e entonces quero tamén un pouco comentar algunhas ideas que estamos desenvolvendo, bueno, o Atlas de Distribución de Anfibios e Reptiles de Galicia, parte da miña tese doutoral, entonces estamos aí traballando con máis cousas que a mera distribución da especie, non? A distribución como un mapa, digamos, desa especie, non? E entón comentar así algunhas cousiñas máis, non? E eu, ademais, traballo en diferentes grupos taxonómicos, libélulas, anfibios, reptiles, mamíferos, sobre todo con mapas con traballos de distribución, de inventarios de especies a diferentes niveles, en espacios naturais protegidos ou en ámbitos, digamos, máis amplios, non? Vou empezar con unhas diapositivas que se parecen moitas de Pedro, porque estamos xa casi pensando o mismo, me parece, non se pasa. Bueno, é unha... Estamos falando dun anfibio, lóxicamente, da familia Salamandridae, xénero Salamandra, e ten dúas subespecies que son a que temos aquí abaixo, é a bernardeci, típica do norte de Galicia, é unha especie característica por ese rayado, este é un exemplar moi rayado, particularmente moi rayado, e que pare, digamos, crías xa completamente metamorfoseadas, non? E arriba temos a subespecie galaica, que é a que aparece en gran parte de Galicia, tamén en moitas zonas de Portugal, en gran parte de Portugal, que sí que esta pare crías en forma de larva, máis ou menos desenvolvidas, non? E como xa dixo Pedro, que teño que comentar despois, excepto nas illas atlánticas, pois sí que é unha especie que temos esa facilidade de observación, non? E que despois, bueno, introduzo xa aquí o principio, porque sempre traballamos ca taxonomía ao principio, pero que despois comentarei un pouquichiño máis, non? A píntega e as persoas temos unha relación, as persoas coa píntega desde sempre, non? E isto importa moito na distribución, porque todo o mundo coñece o que é unha píntega, é dicir, que non hai ningunha persoa en Galicia que non saiba o que é unha píntega, non? Habría casos, digamos, moi extraños de xente que non ten ningún tipo de contacto co medio rural, non? Pero desde sempre todo o mundo ten un coñecemento completo do que é unha píntega, non? De amor e de odio, ás veces, non? Sobre todo de odio, na maioría das veces. E hai unha enorme cantidade de lendas sobre elas, moitas veces cunha certa parte de real. Sempre me gusta dicir que estas lendas e estas ideas que ás veces nos parecen parvadas, non? Tonterías, cousas que non teñen ningunha lógica, pois, bueno, teñen, ás veces, se lle das un pouco de voltas, unha explicación máis lógica, non? Por exemplo, as píntegas teñen unha certa, o nome en inglés que comentaba Pedro, Sphy salamanders, es que nacen do lume, non? Moitas veces se dice eso de que nacen do lume, poden vivir no lume, non? Simplemente troncos, a súa coloración xa axuda, desde logo, non? Parece xustamente lume, ese amarelo ou vermello en algunhas poboacións, con fondo negro, pois xa parece, digamos, algo polo menos rechamante, non? Algo moi achegado ao lume.
E despois é moi típico, cando nos traballamos no campo, velo sobre todo en zonas baixo refuxio, non? Como, por exemplo, troncos, non? Pois, quen dice que queimando determinadas zonas, non? Donde hai moita maleza, moitos troncos, moita materia vegetal, pois as salamandras, como gran parte dos anfibios que teñen a piel húmeda, teñen unha certa resistencia, hasta que o calor xa é excesivo, a soportar esa humedade, non? Se fóramos un mamífero, un ave, por exemplo, que teñen plumas que arden moi ben, pois xa non tería esa capacidade, non? E despois outra que se chama o aire, que xa comentou un pouco Pedro, que ven, digamos, referido probablemente a esta capacidade que teñen as píntegas de emitir, de proxectar pequeniñas gotas, casi microscópicas, de veleno, e por eso, digamos, esta é unha lenda, unha tradición moi extendida, ¿no? No rural, ¿no? E despois moitas outras, non? Que son enormemente peligrosas, que cando a tocas ca man que se che vai a caer un dedo, que se acaba necrosando e acabas perdendo o dedo. Digamos que son unha especie que ten unha cantidade de lendas, de tradicións orais enormemente increíbles e, lóxicamente, a súa amplia distribución axuda, non? Se for un animal escaso, moi localizado nunha determinada zona, pois solamente tería lendas nun determinado lugar, non? Ou non serían tan abundantes. Pero cando é unha especie moi abundante, sobre todo no pasado, pois digamos que esas lendas pois son cada vez máis frecuentes. Probablemente sexa o anfibio mellor coñecido por todo o mundo e con maior número de lendas, non? No artigo que comentaba Pedro, puxen o mapa no que se ve un pouco esta variedade de nomes, non? Tamén moi... Pedro comentaba concretamente aquí nesta zona de estes puntos, son os puntos, sí, os puntos blancos, que son as píntegas, para mí son pinchorras, eu son de Lugo, non? Pero cada zona, digamos, ten o seu nome, non? Se for unha especie rara, escasa, non terían nomes, non? A xente non lle poñería nomes e, sobre todo, tan variables, non? Os 27 nomes que comentaba Pedro e que se poden ver aquí, que son increíbles, non? Increíblemente diferentes entre sí, non? Desde sacabeira, pesoia, roncha, pinta, unha diversidade de nomes que vai ligada a esa abundancia e a ese enorme coñecemento que ten a sociedade, sobre todo a sociedade rural, desta especie, non? Que hai que destacar un nombre que vos vai a soar, pero extraño, no Baixo Miño, que chama Saramaganta, que é a que nos xa temos asociada a salamandra rabilarga, que a realidade, por desgracia, porque é un vertebrado interesantísimo. Bueno, sempre digo que o vertebrado máis interesante destes que nos gusta así poñer tops, non? É do máis interesante que hai a nivel ecolóxico, a nivel que define, digamos, o que é a Galicia ben conservada, as carballeiras, os regatos, os torrentes, non? Digamos que eso, aí é a Saramaganta, a Chioglosa lusitánica, non? Neses ambientes, non? Pero é un nome, digamos, moi ligado, ou que é o nome da píntega, na zona do Baixo Miño. Hai anos estaba coa xente de Anabán facendo uns muestreos que os coñecín ali no Baixo Miño e paramos nun sitio, unha saramaganta atropellada. E dixo, ostra, unha saramaganta, unha chioglosa lusitánica atropellada é enormemente rara, non? E cando vin unha salamandra, unha píntega, unha pinchorra, como lle chamaría eu, non? E entonces é unha especie, bueno, xa poderíamos falar un pouco do xénero, digamos, non? É un xénero de distribución prácticamente europeo, non? En Europa temos catro especies, que poño aquí as tres máis raras, non?
Salamandra atra, que está nas zonas de Alpes e zonas de Croacia. Salamandra lanzai, que é unha pequeniña zona dos Alpes azules, podría, sí, zona de Italia, Italia con fronteira con Francia. E Salamandra córsica, non? Que é unha especie endémica de Córcega. As tres, ademais, moi emparentadas entre sí filoxenéticamente, digamos, ainda que as dúas de arriba son negras, completamente negras, a de abaixo parecese moito as nosas, as córsica, pero xenéticamente están moi relacionadas estas tres, non? E despois temos a nosa píntega, a nosa salamandra, que ten, como podedes ver, unha distribución enormemente amplia. Todo o centro Europa, moi amplia distribución, excepto en algunhas pequenas zonas, e despois Península Ibérica, que é un refuxo, digamos, da especie enormemente interesante, e despois hasta as zonas del este, non? Hai que indicar que hai dúas especies máis do xénero, é dicir, o xénero prácticamente europeo, que son Salamandra álgira, que está no norte de África, pequenas poblacións bastante fragmentadas, e por último, a máis lonxana, e incluso a máis diferente xenéticamente das restantes, a Salamandra inframaculata, que está en Turquía, Líbano, Palestina, chegaste a Irán, digamos que ten unha área de distribución máis oriental, non? Oriente Próximo, non? Pero a nosa especie, a salamandra, a nosa píntega, é unha especie, digamos, non solamente habitual en Galicia, sino moi habitual en Centro Europa, non? Ese clima húmedo, fresco, é o que lle gusta, non? E xa se empeza a ver que escasean algunhas zonas máis secas da Península Ibérica, non? Aquí, este é un mapa de distribución que fixen cos datos do Atlas Europeo, que se publicou hai uns poucos anos, de Neftalí Sillero e colaboradores, e entonces aquí recopilaban toda a información coñecida para todas as especies de Europa, non? Tanto de anfibios como de reptiles. E xa se empeza a ver, digamos, algunhas cuestións que polo menos son sospeitosas, non? Que a distribución aquí como que é un pouco extraña, non? Como determinadas zonas das mesetas central que non aparece e outras zonas de meseta central sí que están representadas, non? Isto, como xa iremos vendo, é debido a un problema de escala, simplemente, non? É dicir, como escalas máis groseras sí que permiten ter unha información máis global, ou mellor a nivel continental, pero que cando estamos baixando de nivel, estamos baixando de escala, estamos traballando a nivel de Península Ibérica ou Galicia, por exemplo, pois que este tipo de traballos pois perden a súa vixencia, non? Este tipo de traballos son importantes a grandes áreas de distribución, non? A grandes tamaños de traballo como é o caso de Europa. Isto, neste caso, por exemplo, son cuadrículas de 50 por 50 kilómetros, non? É dicir, que son, digamos, Galicia son 240 kilómetros de ancho, digamos que son 5 cuadrículas, é dicir, coñecer a distribución con unhas 20 cuadrículas de Galicia, pois é bastante escaso, porque este tipo de traballos non teñen esa lógica, non teñen ese interés, non? Traballan a nivel máis amplio. Poño aquí unhas líneas que os que traballan con xenética, mellor non están de acordo. Eu collín un libro de Dufresnes, un libro que vos recomendo, que é moi interesante, do 2020, se non recordo mal, 19 ou 20, sobre anfibios e reptiles de Europa e zonas próximas, norte de África e Oriente Medio, e no que se poden distinguir, ten un apartado final moi interesante coas diferentes subespecies, digamos, que se están recoñecendo
e marco as principales, non? Hai algunhas máis. E a subespecie nominal temos ali na zona norte máis oriental de Europa, Coaterrestris, Iglioli e Berneri, que son, fixadevos que en toda Europa, menos a Península Ibérica, temos 4 subespecies. Bueno, hai algunha máis, digamos, que non poño, porque son máis localismos, endemismos de pequeno tamaño de distribución, e tampouco quería colapsar o mapa con máis nomes. E fixadevos a increíble diversidade, xa se ven as líneas, aí que houve que facer para diferenciar as diferentes subespecies, pois fastuosa, a zona de Cataluña, Pirineos, etcétera, Bernardeci, que é a nosa, que chega hasta Galicia, gran parte de Asturias, Galaica, que é unha das de maior área de distribución, Bejarae, Morénica, Longirostris, que algúns autores tamén consideran especie separada, porque está ao sur do Guadalquivir, digamos, hai unha separación histórica desta especie. E Crespoy, non? Digamos que fixadevos como unha zona moito máis pequena, como é a Península Ibérica, contén moitas máis subespecies que todo o resto de distribución. Isto habería que engadir outras subespecies, Almanzoris ou Alfresmisti, que, bueno, non está recoñecida completamente, pero que a diversidade xenética das píntegas, das nosas píntegas, pois é realmente interesante, non? Si pasamos este mapa a unha distribución ibérica, nos quedamos completamente colapsados, non? Porque aquí realmente non estamos vendo unha distribución, digamos, xa podemos sospeitar que ese tamaño de cuadrícula, digamos, é moi grosero, non? Un mapa moi sinxelo, collendo datos de SIARE, do Sistema de Información de Anfibios e Reptiles de España, que é xestionado pola Asociación Herpetológica Española, para o caso de España, básicamente, e do Atlas de Portugal, de Loureiro e colaboradores do ano 2008, pois empeza a haber un pouco máis de chicha, non? Este oco que víamos aquí, que era realmente pequeno, non? Unha extensión bastante pequena, digamos que xa ten un tamaño máis considerable, non? A distribución da píntega na Península Ibérica realmente é moi lóxica e moi coherente ca súa presencia, digamos, cos seus hábitats xenerais, non? É unha especie que necesita de unha certa humedade ambiental, entonces eso descarta moitas zonas, por exemplo, do Levante, que son zonas moi áridas, e necesita dunha certa, non ten unha dependencia estricta, pero sí que é unha dependencia bastante importante de zonas boscosas, frescas, digamos, zonas cunhos requerimentos de humedade elevadas, non? E en toda a súa área de distribución fundamental, digamos, dunha maneira bastante continua, é toda a zona norte, desde Cataluña, onde é unha especie relativamente abundante, todo o País Vasco, Cantabria, Asturias. Fixadevos como a Cordillera Cantábrica corta esa área de distribución, porque os ventos, sobre todo moitos de verán, veñen desde o norte, veñen desde o mar Cantábrico, chocan coa raxa cantábrica, coa raxa asturiana ou cántabra asturiana, e empezan a subir, a ascender esas nubes cargadas de enorme gran cantidade de humedade, e entonces precipitan, eso que se denomina efecto Foehn, non? E entonces, cando sobrepasan esa montaña e volven a baixar, xa están descargadas de humedade, e ademais baixan en altitude, e entonces o aire está máis quente, e entonces non caen as precipitacións. E entón se nota a distribución
é moi claramente, moi marcada, porque, digamos, eses aires con humedad cargados do mar se depositan na cordillera Cantábrica e despois, cando pasan a meseta submeseta norte, deixan de ter esa... Siguen cargadas de humedad, pero como está máis abaixo e máis quente ese aire, hasta outra vez sistema ibérico ou sistema central, que volve outra vez a haber outra certa elevación e volve a precipitar, a caer humedad, ¿no? A caer choiva. E entonces, claro, aí son esas zonas donde os bosques, digamos, máis secos, máis húmedos, pois están presentes. O mismo pasa no norte de Andalucía por un efecto un pouco contrario, sino que son os ventos cargados de humedad que veñen desde o suroeste, non? E despois, gran parte de Portugal, na que a especie é moi común, excepto na zona máis sur, que sí que é un pouco máis escasa, non? Bueno, estamos traballando no Atlas dos anfibios e réptiles de Galicia, que é un proxecto que está rematándose, se non remata antes con nós, polo menos. E é un traballo que xa levamos desenvolvendo. Eu son o coordinador e estamos aí traballando tanto Pedro como Rafa Vázquez en concretar a área de distribución de todas as especies de anfibios e reptiles continentales de Galicia. E bueno, xa houve outros atlas anteriores, non? E entón, nós o que pretendemos é chegar un pouco máis alá, non? Non nos sirve ou queremos, aparte de coñecer a distribución xeneral, coñecer os detallitos, non? Ir a eses detalles, porque, claro, dicimos, a píntega está en todos os sitios. Bueno, está en todos os sitios, pero o tritón ibérico está en todos os sitios. Pois non está en todos os sitios. Non hai zonas onde non hai tritón ou a súa presencia é tan escasa, tan residual, que nos costa moitísimo, incluso con un esforzo de muestreo increíble, detectar esas especies, non? Entón, cando chegas a un bon esforzo de muestreo e, sobre todo, que é un pouco o que quero chamar a atención, a esa elevada resolución espacial, é cando empezas a coñecer algúns detalles que hasta daquela non estabas coñecendo, non? Bueno, nos traballamos na Comunidade Autónoma de Galicia, descripción fixa de límites moi fixos e moi marcados, non? E nos traballamos, sobre todo, con tamaño de celda. Nos parece un tema moi interesante porque traballamos sempre con coordenadas exactas. Clásicamente, os atlas de distribución se traballaba con cuadrículas UTM de 10 por 10 kilómetros e agora veñen os problemas. Agora veñen que, se nós queremos buscar unha poboación de sapo de esporóns nunha determinada cuadrícula, non temos nin idea de por onde empezar. Nos chegamos aí, cuadrícula, pero pode estar, son 100 kilómetros cuadrados, non? É unha zona increíblemente amplia, non? E entón, nos traballamos sempre, non admitimos ningún tipo de citas que non sexa coordenadas exactas ou, como moito, cuadrículas de 1 por 1 kilómetros. Unha cuadrícula de 1 por 1 kilómetro xa é 1 kilómetro cuadrado, xa non son 100. Coñecendo un pouco a bioloxía das especies, pois, bueno, podes traballar con esa información, aínda que non se pode saber, non se pode obter algunha información que sí que é interesante, non? Un dos puntos fundamentais de por que usamos este tamaño de celda é a posibilidade da comprobación de todas as observacións, non? Nos todas as observacións as comprobamos, non? Con sistemas de información xeográfica, miramos onde está o lugar exacto e, polo noso coñecemento da xeografía de Galicia e das zonas e da bioloxía da especie, pois, bueno, podemos ter ideas de si esa cita está correcta, está mal situada ou houve unha mala identificación, non?
Tamén realizamos modelización predictiva de todas as especies, que é o que estamos a realizar agora, e unha serie de análisis posteriores que non son habituales, non se traballan habitualmente, pero sí que nos parecen moi interesantes. E despois en representación que traballamos a 5x5, porque clásicamente se traballaba a 10 por 10 kilómetros, que no caso de Galicia, 10 kilómetros é unha auténtica animalada. Digamos, son rangos de distribución, temos unha xeografía tan compartimentada, tan pequena, tan pequenos vales, ríos, zonas de monte. Nós non temos grandes cordilleras como son os Pirineos ou grandes mesetas como é a zona de centro de Castilla e León. Non? Nós temos pequeniños vales, pequenas chairas. A Limia é unha pequeniña chaira, para nós xa é unha planicie increíble e a comparas coa submeseta norte e non é nada realmente, non? Entonces, traballamos a ese nivel porque se non podes ter nunha mesma cuadrícula dúas especies que están moi distantes entre sí, non solamente xeográficamente, 10 kilómetros en Galicia en moita distribución, sino tamén biolóxicamente e ecolóxicamente, non? Unha pode estar nun fondo dun val e outra pode estar nunha montaña a 1000 e pico metros, non? E nós traballamos moito con unha cousa que acabo de comentar antes, o da revisión das citas, porque, bueno, nós temos aquí, se poñemos un cuadro, digamos, non? Aquí temos a realidade e pode haber positivo, que nos atopamos a especie, que é un dato de presencia, e un negativo, que nós nunca podemos asumir unha ausencia, non? Porque poden pasar múltiples casuísticas. E nós no Atlas, digamos, no mapa, poñemos que é positivo, que hai unha presenza ou non hai, ou non pintamos un puntiño, non pintamos esa cuadrícula. Se na realidade, nunha cuadrícula, nunha zona determinada, hai a especie e nos o poñemos no Atlas, pois é un verdadeiro positivo. Se na realidade non atopamos, non hai unha especie, non? E nos poñemos que non hai no mapa, pois é un verdadeiro negativo. Pero aquí os problemas veñen cando as cousas non coinciden. Cando na realidade sí que hai unha especie, pero nos no mapa non a poñemos. Entonces, sería un falso negativo, non? Un error de omisión. Nos vamos a un determinado lugar a buscar píntegas, por exemplo, e non a vemos. E vamos varias veces e non a vemos. Pode ser que non a haxa ou pode ser que non a observemos, pero que en realidad a haxa, non? E tamén, ás veces, se dá os falsos positivos. Nos vamos a un sitio, identificamos algo que nos parece que é determinada especie, pero que realmente non é esa especie, non está aquí. Eses errores son enormemente graves, non? É dicir, estamos sinalando a presenza que en realidade non se ten observado a especie. E é un erro moi perigoso, nunca pode aparecer. E é un erro que os que nos gustan os atlas os detectamos a primeira vista. Cando vemos un atlas e dicimos, ostra, esta especie non pode estar aquí. É imposible. Cando botas moito tempo con estas especies e acabas coñecendo as súas áreas de distribución, pois eso destaca moito, non? E, ademais, é un erro moi difícil de detectar, non? E despois hai que ter en conta determinadas poblacións alóctonas de especies autóctonas, como, por exemplo, a ladra, a salamanquesa común, que é unha especie autóctona, non? No sur de Galicia, en zona de Verín, pero que aparece en moitas zonas digamos, de Galicia, non? Introducida de maneira alóctona desde o centro da península. E entonces estes errores, a non ser de que teñas unha confirmación visual de unha fotografía, pero se che ven unha observación de outra persoa, son moi difíciles de detectar, non? Causas. O máis habitual son erros de identificación de especies. Nós sempre traballamos con validación con fotos. En caso de que sea recurrente os fallos, podemos eliminación dese autor, lógicamente, se aporta datos que non son correctos.
Ou erros de localización. Esa especie atopamos en Ourense, pero a mañá seguinte me fui a Pontevedra e me equivoquei dos puntos que tiña marcado e che mandei o de Pontevedra, pero era de Ourense, non? Isto é máis habitual, non? E os erros de omisión sí que son máis sinxelos, non? Si estamos sinalando unha ausencia, que en realidade nunca sinalamos ausencias, non? Tamén hai que telo moi en conta, non? Cando non poñemos o punto nunha cuadrícula non quere dicir que non este a especie, quere dicir que non a topamos, simplemente, non? E máis con erros sempre dicimos que é unha falta de esforzo. Eu poño un exemplo que vos vai dar unha idea moi boa. Temos un listado de cuadrículas de 1 por 1 kilómetros con número de especies registradas nela. Hai 2 cuadrículas con 21 especies nunha cuadrícula de 1 por 1 kilómetros. Unha é a casa de meus pais. E non estamos en Berín, non estamos é unha zona de Lugo, moi cerca de Lugo. É unha zona moi boa, que temos traballado moito en facer charcas e múltiples refuxios, pero hai un esforzo brutal, probablemente sexa das zonas de Galicia con un maior esforzo de mostreo, non? Pero gran parte de Galicia tería que ter 20 especies. Más da mitad de Galicia tería que ter 20 especies. Entonces, claro, dicir que un erro a falta de esforzo, claro, si fóramos 10.000 persoas e nos dedicáramos todos os días do ano a buscar anfibios e reptiles, chegaríamos a non cometer este tipo de erros, non? O importante é ter claro as limitacións e ter claro as limitacións en que lugares xeográficos sucede, non? Zonas máis as que se vai menos, lóxicamente, vas a ter menos probabilidade de atopar estas especies, non? E, sobre todo, as conclusións que se obteñen, non? Bueno, e despois é facilmente detectable porque podemos mirar outras obras na que o mellor sí que fixeron un esforzo de mostreo nesas zonas e entonces sí ver que sí, non? Que non atopamos nós porque o mellor vamos a determinados sitios desa cuadrícula ou desa zona que non está, pero se vas a outras zonas, pois sí que está, non? E, sobre todo, o mellor é facer revisións específicas en campo, que neso nos dedicamos os últimos tempos a realizar, non? Bueno, nos traballamos sempre con Excel, unha serie de cousas, e facemos análisis en R. R é un lenguaxe de programación que é moi cómodo, moi sinxelo, ademais de utilizar, e nos permite, ademais, poder traballar con múltiples saídas, non? Mapas de distribución, gráficas de altitude, fenoloxía, KMLs para Google Earth para revisar as citas, análisis de ausencias, comparación de presencias, en espacios naturais protegidos e concellos. Isto é moi interesante porque é un pouco a idea dos atlas de alta resolución, como nos podemos, aparte de facer un atlas de Galicia, como estamos facendo, baixar de nivel. E, por exemplo, hai un par de anos fixemos un traballo específico para o Concello de Guitiriz, porque tiñamos boa cantidad de citas, entón fixemos a través dunhas axudas, fixemos un maior esforzo de mostreo, pero xa tiñamos unha base de datos moi intensa. Se non recolléramos todos a resolución amplia, pois, digamos, non poderíamos facer isto, non? Bueno, estes son os resultados, digamos, a día de hoxe, máis ou menos, ainda faltan unhas citas por mirar, ten unhas 7.000 cuadrículas especie. Cuadrículas especie é unha unidade que usamos moito para comparar atlas e zonas. É a suma de todos eses números que vedes, pois os sumades, e para o caso deste atlas son as 7.000 e algo, 7.050, creo que andamos, cuadrículas especie. Os anteriores atlas publicados estaban sobre unhas 4.000, 3.800 algún, 4.500 outro. E entonces sí que se ten, digamos, o número completo de cuadrículas mirado en toda a historia de todas as publicacións está nunhas 8.000. Entonces, digamos que hai que ter en conta que hai errores de comisión, citas que se puxeron en sitios onde non están e que hai poblacións que están extintas.
Entonces, xuntamos unha cousa con outra e bueno, andamos por aí. Si dividimos entre as 366 cuadrículas de Galicia, bueno, últimamente uniuse esta por un cambio de datum, que é un cachiño pequeniño. Antes tínhamos 365 cuadrículas, ganamos aquí unha cuadrícula por uns metros. E rexeitamos, curiosamente, a do Porto de Coruña, que é outra cuadrícula de por 10 kilómetros. Curiosamente, esa construcción nos fixo ganar unha cuadrícula máis, son 367, pero esa como é artificial. A rexeitamos e además non ten acceso, digamos. E entonces dá unha conta dunhas 18, 19 especies, non? Digamos, de media, que, bueno, é un pouco variable e se ven, digamos, determinados patróns, non? Como, bueno, volo conto así porque eu teño máis, porque este non é o mellor mapa para velo, pero como zonas de Mesía, isto chamámoslle la nada, porque é unha zona moi dura, é unha zona moi degradada ambientalmente, que bioxeográficamente é moi complicada, porque non lle chegan determinadas especies eurosiberianas de climas fríos e tampouco lle chegan determinadas especies de climas máis quentes, máis mediterráneos, e, además, ten un proceso de degradación moi importante, moitas plantacións de eucaliptos e unha gandeiría moi intensiva, zona de Mesía, Ordes, todas estas zonas, non? E despois, outras zonas como de interior de Ourense, que Ourense é a mellor zona de Galicia, con absoluta diferencia, é un primor, unha auténtica maravilla, pero hai determinadas zonas como Cudiña, Viana do Bolo, etcétera, etcétera, con uns cumes altos e duros, moi duros, sobre todo para anfibios, non? E zonas como Trevinca, que para mí é a miña serra favorita, non solamente de Galicia, sino da Península Ibérica, porque é impresionante, xunto con Pirineos, hai zonas duras, que non hai humedales directamente, non? Pero así, a grandes rasgos, vedes que a distribución é bastante, bueno, completa e homoxénea, pero que cando empezamos a entrar en detalles, a cousa cambia, a cousa se empeza a ver un pouco diferente, non? Este en cuadrículas de 5 por 5 kilómetros e puxen, en vez de números que non se ve nada, puxen manchas máis gordas ou máis finas en función do número de especies, non? E quería un pouco poñervos isto para que vexades as zonas máis importantes para a nosa herpetofauna, non? Fixadevos que hai cuadrículas de hasta 24 especies, non? Isto está dividido en grupos en 4 grupos e o número de cuadrículas é igual. É dicir, o punto pequeniño son unha cuarta parte das cuadrículas que temos en Galicia, non? Son, a nivel de 5 por 5, 1250, que as recorrimos todas, curiosamente. E sacamos bicho en todas. Que bueno, é o seu traballiño que levou. E entonces se pode ver claramente o que bueno, xa coñecemos, pero que gusta sempre velo e velo ben representado, non? As Rías Baixas é unha zona moi importante para a herpetofauna, con zonas de moito interese a nivel de diversidade. Hai unha zona que podemos chamar Coruña A6 ou Nacional Sexta hasta Lugo, que ten unha doble componente. Son zonas moi muestreadas, pero tamén son zonas moi boas. Zonas como Guitiriz, Outeiro de Rei, Rábade, Lugo, Cidade, son zonas moi boas, non? De herpetofauna comparado con todo o que temos na zona circundante, non? Coruña e Arteixo dominan principalmente pola inmensa cantidade de observacións que se teñen, non pasa nada desapercibido prácticamente, hai moita xente traballando aí, e despois determinadas zonas moi, moi interesantes que podemos ver Monforte de Lemos, bueno, Caurel, Monforte de Lemos, Río Cabe, hasta Ourense, Xurés, Verín, que é a xoia herpetolóxica ou polo menos para
para os bichos, para as especies máis mediterráneas, é macizo central, non? Digamos que se pode ver un pouco como esas son as zonas, digamos, de maior abundancia de especies cando empezamos a entrar en detalles, non? Dentro das salidas que temos do Atlas, bueno, este é o número de cuadrículas UTM de 5 por 5 kilómetros para cada especie. Bueno, temos aquí culebra de Esculapio, que é unha especie que non contábamos moito con ela. E mira que tiñamos un artigo de aí uns anos na Cabrera, pegada, é dicir, é a mesma cuadrícula que comparte con Ourense, con a zona aí de Ourense, pero non contábamos con esa especie e hai uns anos empezaron a aparecer observacións, empezamos a traballar con ela, con David de Pereiro, Rafa, e empezamos a buscar máis esa especie e foron aparecendo. Bueno, aquí vense 3 cuadrículas 5 por 5 kilómetros, son 8 observacións. É dicir, que unha auténtica animalada de observacións, pero son 8 exemplares diferentes. É dicir, é unha especie enormísimamente escasa. É dicir, é unha cousa moi escasa, non? Bueno, se ven aquí unha serie de especies típicamente escasas en Galicia, Iberolacerta galani, Blanus cinereus, Emis orbicolaris, Latastei, Mauremis leprosa introducida. Bueno, no Baixo Miño se fala que podería ser, pero a maior parte das citas son introducidas. E vamos baixando neste ranking hasta as 3 grandes. Rana ibérica, a nosa rá dos regos, a rá máis abundante que teñamos en Galicia, por encima da rá verde. É dicir, despois, se miramos número de observacións, temos máis de rá verde. É unha especie máis visible, se ve moito máis e a xente envía máis. Pero realmente a que domina en abundancia é a rá dos regos, a rana petilarga, rana ibérica, non? Seguida do boscai, do tritón ibérico, e despegando aí con 1110 cuadrículas, que é unha auténtica animalada, é dicir, o 90% do territorio galego, a nivel de 5x5, a salamandra. Entón, empezamos desde a segunda diapositiva, non? Que comentábamos do coñecido que era. Como non vai ser coñecido se está en toda Galicia? Está en todos os sitios e, además, é facilmente detectable, aínda que en algunhas zonas, digamos, non é tan facilmente detectable, non? Dentro deste traballo que facemos podemos baixar de resolución, por exemplo, só un inciso. Estos son datos do Parque Natural de Fragos de Eume. Aquí facemos mapas feos porque facemos un mapa de abundancias. Eso é o número de especies registradas que temos no Atlas a nivel de 1 por 1 kilómetros. E como facemos para todos os espacios naturais protegidos e para todos os concellos de Galicia, pois, entonces, se o lle poñemos coloreciños, a cousa non funciona ben, non? Entonces, témolo así en blanco e negro para saber do que traballamos. Entonces, dentro do Atlas podemos baixar deses niveles, non? Por iso é importante ter ese nivel de resolución elevado, de cuadrículas exactas, para poder facer este tipo de traballos, non? Podemos traballar e cambiar de resolución facilmente, non? O Concello de Arteixo. Poderíamos xa hasta facer un atlas de distribución do Concello de Arteixo. Non todos os concellos de Galicia, nin todos os espacios naturais protegidos de Galicia temos unha abundancia de especies como esta, pero sí que, digamos, temos unha elevada cantidade de especies. E isto, por eso é interesante os atlas de alta resolución que se deberían, digamos, facer habitualmente, non? E aquí outro... Está aquí un exemplo. Van a ser tres diapositivas que van a ter un pouco de explicación ecolóxica tamén, de distribución, de traballo de campo e de ecoloxía, non? Bueno, como comentaba antes, a píntega está en toda Galicia, digamos, non? Está en 352 cuadrículas, son 365, queda en
un aquí, Sisargas, Pico de Coruña, o exterior de Coruña. Quedan algunhas pequenas cuadrículas limítrofes, pero digamos, si vivides en algunha zona do centro de Galicia, máis ou menos a un ámbito de 10 kilómetros, tedes chogolas. Tedes salamandra. Pero a cousa se empeza a cambiar cando empezamos a afinar. Sí, hai zonas moi boas para a salamandra que é moi fácil atopala, pero hai outras zonas que non. E entón aquí temos xa 1110, é dicir, do 90 e pico por cento pasamos a un 82%. Hai zonas, digamos, que tampouco temos que estar en todas as cuadrículas de 5 por 5 kilómetros e continuamente, non? Pero sí que se intúe que bueno, non é unha área de distribución tan completamente extendida como se pensa, non? Que salamandra está en todos os sitios, non? E cando chegamos a 1 por 1 kilómetros, sí que se empeza a ver este mapa de 1 por 1 kilómetros, non? Con cuadrículas de 1 por 1 kilómetros, perdón. E xa que se empeza a ver que a cousa xa non é tan continua como pensábamos. E cales son as situacións que pasa? Eu aquí, co coñecemento do Atlas, dos datos que temos, non? Porque iso é moi importante, saber con que datos tes. E do coñecemento de Galicia se sacan tres pequenas explicacións de algúns 4 pequenas explicacións de pequenos gaps, ausencias ou zonas difíciles, non? Zonas que é realmente complicada. Unha xa comentei antes, que é o interior, a meseta de Santiago, non? É unha zona enormemente degradada, unha zona moi muestreada, é dicir, aquí non hai defectos de muestreo, é unha zona de camiño para Louro, Fisterra, zonas moi muestreadas e que sempre paramos. É unha zona cercana, nos traballamos, Pedro está en Coruña, Rafa tamén en Coruña, eu estou en Lugo e Guitiriz, digamos que son zonas próximas, non? E aí hai a maior grupo de colaboradores están no entorno de Coruña, non? O Grupo Naturalista Hábitat, outra xente, digamos que é unha zona moi muestreada, moi muestreada. Hai centos de citas, non? Pero se ve claramente como que non está continuo. Debería ter unha cantidade de cuadrículas como isto, que é unha zona moi muestreada, non? E iso era o que dicía antes de zonas moi degradadas con unha agricultura moi intensificada, enormemente intensificada, moito uso de purins, moito uso de maizales, de pesticidas e eucaliptais. Son os dous puntos claves da desaparición ou da escaseza de especies tan comuns e tan todoterrenos, porque a salamandra é moi todoterreno, lle vale moitas cousas, pero esa destrucción tan masiva, tan generalizada e tan amplia, fixadevos que é unha zona relativamente amplia, digamos que iso non nos soporta, non? Outra zona interesante, fixadevos aquí todo o norte, outra zona moi mirada, Xistral, miradísima. É das zonas, bueno, máis muestreadas que pode haber. Zonas de Fragas do Eume, todas as rías de Lugo, o mellor xa a zona máis hacia Ribadeo xa é un pouco menos mirada, pero todas as zonas de Ortigueira son moi miradas. Das zonas tamén de Galicia máis miradas, non? Zona de Ferrol, con Xavi Prieto, cantidad de citas, toda esa zona de Ferrol, bueno, Ferrol e aledaños. E norte de provincia de Coruña, todos os traballos de Pedro, que desenvolveu aí moitísima labor de traballo de campo, e non hai tanta cita, non? Pois aí é unha cuestión que xa comentou Pedro para OMS, que aí temos a subespecie bernardeci. Entonces, a parte máis fácil de buscar, que son as larvas, non as temos. E fixadevos aí como completamente desaparecen. E además ten hasta se perfila medianamente ben a área de distribución da subespecie bernardeci por esa ausencia dura, difícil de sacar esas especies, non?
E unha terceira zona que é doble é a zona de Fonsagrada, Valeira, Cádabo, e a zona de Agudiña, Viana do Bolo. Son zonas enormemente secas. Sí que hai píntegas, se ve, se pode observar, pero tamén son zonas moi mostradas, sobre todo zona sur de Viana do Bolo, Agudiña, temos botado moitísimas noites, e sí que son zonas que costa moito sacar salamandra, non? Curiosamente. Probablemente por esa escasez de medios acuáticos. É moi difícil ver medios acuáticos, incluso a píntega lle sirve casi calquer medio acuático. Unha cuneta que acumule auga é un hábitat perfecto para ela, pero que nesas zonas non hai nin eso. É dicir, son zonas moi duras, moi complexas, non? E entón xa nos fixamos como dunha resolución de 10 por 10 kilómetros, non vemos nada, está por todos os sitios, e cando empezamos a baixar en detalle, pois sí que empezamos a ver detalles que, bueno, é unha especie moi abundante, cun patrón de distribución completo en toda Galicia, pero se nos poñemos a mirar outras especies que sí que teñen esas peculiaridades que non son tan abundantes, aí sí que se pode ver máis en detalle estas cuestións. Ves aquí as tres de pasar de completo, todo pintado en negro, a cada vez máis escaso, e esas ausencias que se pode buscar explicación. Bueno, aí, dentro do traballo que estamos realizando, tamén hai unha revisión da distribución insular da especie, non? Estas son todas as illas con anfibios. Se non se me escapou ninguna, son todas. Aquí temos, bueno, primeiro, na primeira columna, o nome da illa, a superficie en hectáreas, o concello, a provincia, a número de especies de anfibios, o número de especies de reptiles, o total, é dicir, o suma de anfibios máis reptiles, e unha columna con un para salamandra e baleiro, se non hai salamandra, non? Con esas determinadas ausencias, non? E se ve que está en todos os sitios, realmente, non? Alá onde hai anfibios está a salamandra, non? E nalgúnas, por exemplo, Coelleira, San Pelayo e San Vicente, que son do norte, digamos que é o único anfibio que hai, non? Illas por debaixo de 50 hectáreas. 50 hectáreas non é nada. Cortegada que ten realmente, Sisarga grande e Atoxa. Sisarga grande ten 56 hectáreas e Atoxa xa é un pouco máis grande, non? Poño un pouco onde están. Coelleira, aquí arriba, San Pelayo, San Vicente, Illa de Arousa, Sálvora, Ons, Tambo, Monteagudo Faro e San Martín. A superficie da illa está correlacionado co número de especies. É moi lóxico pensalo como determinadas illas, o tamaño da illa, digamos que temos aquí abaixo, desde 0 a 600 hectáreas, pois a maior superficie, maior número de especies, non? E, además, as illas máis grandes habitualmente están máis próximas tamén a terra firme, non? Como é o caso, por exemplo, da Arousa, que está moi próxima, non? O traballo este é un extracto do libro de Pedro, xa para concretar un pouco máis. Fixadevos unha cousiña, que era o que quería comentar. Fixadevos o tamaño das illas, que realmente, donde hai presencia de anfibios, descartadas 3 primeiras, todos os restantes son relativamente grandes, son illas dun tamaño, digamos, amplio, non? Pero as 3 primeiras, Coelleira, San Vicente e San Pelayo, son moi pequenas, non? E aí hai píntega, non? E esas son, curiosamente, as que están ao norte, non? Aquí hai dúas reaccións
por qué esta especie, que é un anfibio, aguanta en illas de tan pequeno tamaño, non? Unha é as condicións climáticas, non? Toda esta zona ten unha cantidade de humedade durante todo o ano moi importante, incluso tamén durante o verán, non? E entonces teñen unha humedade permanente, non? Cousa que illotes máis ao sur con maior tamaño non teñen, porque esta característica é moi típica na zona norte de Galicia, non? Como nas Illas Ons, estos son cuadrículas de 250 metros, como nas Illas Ons é unha especie moi abundante, en Monteagudo Faro, unha especie extinta, e en San Martiño, xa que as características que comentaba Pedro con anterioridade, unha especie diurna, pero que, bueno, ten a súa presencia na illa moi localizada, nunha zona dun pequeno rego, unha zona ao lado da praia que, digamos, que é moi interesante. E xa por último, comentar un pouco a distribución altitudinal desta especie. Aquí temos a píntega, estos son datos do Atlas, que é un boxplot, que é un tipo de gráfico que está modificado e o que marca é o bigote superior a altitude máxima da especie, o bigote inferior a altitude mínima e esta línea negra é a media. E están todas as especies ordenadas pola media, non? E entón se ven, claro, cousas así como a última, que é Iberolacerta galani, que é unha especie de trevinca, que chega hasta os 2000 e pico metros, 2100, hasta trevinca, pico trevinca, e hasta os 1000 e pouco metros, non? E se ve como salamandra realmente non é a especie que chega máis arriba, non? É unha especie realmente que non ten unha distribución altitudinal hasta o pico, non? Non, pese a ser enormemente abundante, non está en zonas moi elevadas, non? E aquí se pode ver como nas zonas baixas, vedes, as barras azules son o número de citas e a línea esa negra é as altitudes que hai nese rango en Galicia, non? Entón, por exemplo, a 500 metros, por exemplo, pois coinciden. É dicir, máis ou menos, o número de citas, o porcentaxe de citas nese rango e o porcentaxe de altitudes que hai de zonas de Galicia que hai en Galicia, pois son iguales. Pero se ve como, a partir de 2000 metros, o número de citas é moito máis inferior que digamos, a distribución dese rango altitudinal en Galicia, non? E vedes aquí que a media está en 460 metros, 459 metros, e o máximo está en 1769, que para Galicia, digamos, aí hai bastantes metros máis por arriba e hai moitas especies que se distribúen por encima destas especies. E iso é todo o que vos quería comentar sobre esta especie. Moitas gracias.